Nos imos presentar iniciativas no Congreso para pedir explicacións ao Goberno, para instar a que se mude esa regulación, porque efectivamente pode facerse, e tamén para instar a que se proceda a transferir todas as competencias sobre costa e sobre dominio público marítimo terrestre á Xunta de Galiza, como está previsto. Non estamos pedindo nada que non estea previsto na propia legislación, no Estatuto de Galiza. O Concello de Cambados ten un problema de moita relevancia encima da mesa, unha cuestión que, de logo, non é nova, senón que é froito, pois, por un lado, do desleixo da Xunta de Galiza, que leva 13 anos desde que Feixóo e o Partido Popular volveron ao goberno da Xunta sin solicitar ni unha sola transferencia máis a Madrid e, polo tanto, ni unha transferencia para protexer a costa, nin para ter as ferramentas para tomar as decisións a respecto das cousas que nos afectan, e evidentemente todo o que afecta a nosa costa é de máxima relevancia.